Unha xornada máxica agarda a Pobra este 5 de xaneiro. Os Reis Magos chegarán ao municipio para recorrer as parroquias e celebrar a tradicional cabalgata, que estará chea de sorpresas e actividades para toda a familia. A tan esperada visita dos Reis Magos á Pobra do Caramiñal será o luns 5 de xaneiro, tal e como anunciou hoxe a concelleira de Servizos Municipais, Estefanía Ramos. A xornada estará chea de actividades para toda a familia, dende a mañá ata a tarde, e promete ser unha das máis máxicas do ano para os veciños e veciñas da vila. A programación comezará á mañá cedo, cando os Reis Magos inicien o seu percorrido polas parroquias do municipio. A saída será ás 10:30 dende a aldea da Tomada e a xira visitará distintos puntos do termo municipal. Aquel que non poida estar presente poderá seguir o percorrido en directo a través da canle de Facebook do Concello da Pobra do Caramiñal. Ás 12:30, as súas maxestades farán unha parada na residencia de maiores da Pobra, onde agardan moitos sorrisos e emocións. Como nos últimos anos, os reis van a estar con nós todo o día, polas mañán van percorrer as parroquias e todos os lugares do noso concello, sairán da aldea da Tomada ás 10:30 da mañán. Ás 12:30 visitarán a residencia de maiores. Pola tarde darase paso á tradicional cabalgata de Reis, que arrincará ás 5:30 dende o peirao comercial e percorrerá diversas rúas do municipio ata chegar ao pabillón da Rúa Venecia. O tour tamén estará amenizado pola música do grupo Troula, o Carteiro Real, para a Funda Animación e a Fanfarria Furruxa, creando un ambiente festivo para todos os asistentes. E xa pola tarde, sobre as 5 da tarde, van a coller as carrozas, van a montarse nas carrozas e realizaremos a tradicional cabalgata de Reis. Sairá ás 5 da tarde, como xa dixen, dende o peirao comercial, dende a estación de autobuses e percorrerá as rúas Díaz de Rábago, Rúa da Paz e Rúa Gasset ata o Polideportivo da Rúa Venecia. Ali, no Polideportivo da Rúa Venecia, en torno ás 6 da tarde, pois farase a tradicional ofrenda ao Niño Xesús. E a partir de aí os Reis Magos darán os seus discursos e ocuparán os tronos para poder falar con cada un dos nenos e nenas que queiran sacarse unha foto con eles e trasladarlle a súa mensaxe directamente. Unha vez rematado o desfile, ás 6 da tarde o pabillón acollerá a ofrenda ao Nino Xesús e o tradicional discurso dos Reis Magos. Un momento especial para que os nenos e nenas poidan achegarse para falar cos seus monarcas e facer as súas peticións. Prevén repartir alrededor de 1.200 kilos de caramelos e porcións de roscón. Ao longo de toda esa xornada vanse lanzar aproximadamente uns 1.200 kilos de caramelos para todos os nenos e nenas que se acheguen a ver os reis. Tamén é necesario destacar a participación de varios grupos de animación na cabalgata, que son Troula, a animación co séquito do Carteiro Real. Tamén vai participar Barafunda Animación cos Italian Brainrots e, por último, tamén a Fanfarria Furruxa. Mentras as súas maxestades van estar recibindo os nenos e nenas no Polideportivo, pois vai haber tamén un DJ que vai estar amenizando a xornada e imos repartir tamén roscón para todas as persoas asistentes. Unha ocasión que promete encher de emoción e alegría a todos os nenos e veciñanza da Pobra do Caramiñal.